Vale, comezamos entón cunha valoración do partido, por favor. Bueno, pues creo que fue un partido que no estuvimos cómodos en ningún momento en él. Creo que en el primer tiempo, con las mejores ocasiones del Navalcarnero y nosotros costándonos muchísimo generar fútbol y generar ocasiones de gol. Creo que en el segundo, hasta su gol prácticamente no habían tirado portería y estábamos dominando, aunque seguía faltándonos profundidad y presencia, ¿no?, para finalizar alguna acción, y a partir del 0-1, bueno, pues ya con muchos riesgos, pues acabó el partido de la peor manera, porque acabó con una expulsión, con un segundo gol, pero creo que el resultado es justo. Que lle faltou ao Bergantiños sobre todo na primeira metade, míster? Bueno, yo creo que le faltaron muchas cosas, ¿no? Yo creo que le faltó ser más agresivo sin balón, más personalidad cuando lo tenía que manejar. Bueno, creo que no estuvimos bien, que es un mal día, frente a un rival que además hizo las cosas muy, muy bien y al que hay que felicitar. Yo creo que los equipos, cuando quieren ser grandes, lo primero que tienen que ser es humildes y reconocer que hoy has sido inferior a tu rival y hay que darle la enhorabuena y nada más. Aínda así chegou o gol deles no momento no que o partido quizáis estaba máis equilibrado, non? Non sei se como vías aí nese momento, se podía o equipo levar os tres puntos ou chegou aí ese gol xusto nesa xogada, non? Bueno, eu creo que o inicio do segundo tempo sí estuvemos máis ou mellor que no primeiro, polo menos eles estaban máis replegados, non nos tiñan tanto balón, bueno, estábamos xogando en campo rival, parecía unha de Boedo clara de cabeza, non? Que podía cambiar o sino do partido, pero enseguida volvimos a entrar en imprecisións, eles cada vez estaban mellor, e encima, bueno, pues aproveitaron os espacios que deixábamos, non? Por querer xogar en campo rival, e nos colleron nunha contra, e bueno, a partir de aí pois xa prácticamente non houbo partido, non? Foi unha mágoa porque era un equipo que en caso de gañar superaba na clasificación, non? E agora, bueno, máis distancia, supoño que unha mágoa diante dun equipo dos de arriba. Sí, claro, era un rival directo, non? Porque cando están dous puntos por encima túa e veñen á túa casa, bueno, pois a túa intención é pasalos, era un rival directo para meter por debaixo dos que está arriba. Bueno, temos que seguir cos pés no chan pensando que isto non é doado, non? Que aínda que estemos ben, bueno, pois todo está moi comprimido, moi igualado, e hai que rendir a un nivel moi alto para puntuar, para ganar partidos. E a xogada que reflicte un pouco, bueno, pois o mal día quizáis a última, non? Sí. Ademais con cartón vermello directo, que cando pensas que as cousas non poden ir peor, pois perdes un xogador importante como Brunet, penalti. Sí, esa é unha mágoa, non? Porque era a última xogada do partido, pitan penalti e esa expulsión porque estaba debaixo dos paus. Bueno, bótalle roxa, pois o colofón a un mal partido, non? Peor non podía acabar, ou pensábamos que non podía acabar, pero acabou. Bueno, son as cosas que ten o fútbol, hai que pensar xa mañán pola mañán adestrar, recuperarse e volver a traballar. E pensar na Copa, non sei se despois deste baixón, non, que deixa o partido de hoxe, como encaras ese encontro histórico tamén diante do Rayo, aínda que, xa digo, se parece que está todo o mundo un pouco de baixón, non? Bueno, claro, a ver, é lóxico, non? Perdes un partido no que tiñamos moitas esperanzas e que ademais estuvemos mal, non? E creo que todos o sabemos, entonces, bueno, tratamos de non pensar no partido contra o Rayo en toda a semana, para disputar este, bueno, pois este non saliu así, ahora temos que pensar en un día histórico, en facer un bo papel contra o Rayo o mércores aquí, non? Hai que saber diferenciar, nin porque lle ganáramos hoxe ao Navalcarnero íbamos a pensar en facer unha tremenda festa hasta o miércoles, temos que seguir traballando e adestrando, e bueno, é o que nos toca afrontar o partido de Copa con esta derrota dura, pero isto é o deporte, hai que levantarse e volver a competir frente a un grandísimo rival de primeira división nun partido histórico, bueno, hai que prepararse para el.